A raíña da gastronomía galega recibe hoxe a mellor das homenaxes. Unha festa por todo o alto, estamos na Feira da Empanada, nas Nogais. Vemos por aquí que temos postos de artesanía, de roupa, de antigüedades, é unha feira xa que chama moitísima xente. Sí, levamos moitos anos, este ano é a 19ª edición, entón, pois, bueno, unha feira consolidada. Hoxe temos a suerte, ademais, de ter un día espléndido. Esperemos que todo o personal que veña que disfrute de un día nas Nogais. Bueno, hai que dicir que as empanadas das Nogais son as mellores do mundo. Partindo desa premisa, entón, bueno, pois aquí a máis típica é a empanada de liscos, pero, bueno, eu teño visto aquí empanadas que yo conto a xente a sombra, empanadas de queixo, empanadas de chocolate, empanadas do que te podes imaginar. Bueno, temos empanada, temos rosquillas, temos un pouquín do que é da zona de aquí, pero sobre todo é a empanada. E é o pan. Se pode comprar algo, axudalle a esta xente que vean que tamén ten os seus gastos. Bueno, se quer ir á misa, hai unha procesión, hai un río por aí para ver, hai moitas cousas para facer aquí. Ao mesmo tempo que a hospitalaria, a xente en Nogais é moi aberta, pois porque levamos 20 séculos estando abertos ao mundo. Montamos a barra na Feira da Empanada para recaudar, sobre todo para as festas de agosto, que é o noso gran propósito sempre, mellorar ano tras ano. Tamén facémolo dunha maneira divertida, pois onte á noite fixemos unha canción. Carmela López, podemos recorrer Lugo de festa en festa. A verdade é que si que últimamente vémonos moito, Pois nada, unha boa empanada, Mira, a que me levo, ao final barro para a casa e comprei a de bonito. A verdade é que é moi importante para esta zona facer este tipo de eventos, non? Porque fai que veciñas e veciños de outras zonas hoxe estén aquí nas Nogais con este tempo maravilloso, ademais, así que apoiando. Que sería de Galicia sen empanadas? Pois nada, sin empanada, sin un pulpo, sin o caldo da mamá, nada. Vostede non se dedica a facer isto, pero por que hoxe se puxo a facer todas estas lambonadas? Para colaborar ca Feira da Empanada. Nos dicimos que o secreto é o forno de leña que temos. Pois nada, empezamos a levar ás feiras un pouco pan casero e seguimos con isto. Ora levo pois algo de chorizos, pero só estas feiras así como estas. Estar en feiras como esta axúdanos a estar en contacto máis con os nosos clientes, seguir desarrollando as nosas fórmulas, etc. E a empanada favorita de Encarna cal é? E a de liscos. Está de xetas e gambas. Ui, a de liscos, sin dudalo. A miña favorita é a que le chamamos aquí do país. De raxo, A de miña mai. de atún. A da Amadora. A da Amadora fai unha empanada moi rica, moi rica. A empanada favorita miña é de miña nai, lóxicamente. As Nogais leva sendo parada obligada dende hai moitísimos séculos. Había Kioni, Cruce de Camiños, Corazón dos Ancares. Cando pasedes por aquí non o dubidedes, parade, baixade para descubrir a súa maior xoia, a empanada.